Ola a todos, os hórreos tan bonitos como este que teño aquí ao lado son probablemente un dos símbolos máis evidentes para todos do noso patrimonio cultural. Son cousas que se poden tocar, igual que as igrexas, cos cruceiros, cos mosteiros, cas catedrais, cos lavadoiros, forman parte do que se chama patrimonio material. Pero alrededor de cada un destes elementos hai outro tesouro cultural igualmente importante. Chámase patrimonio inmaterial. E iso que é? Pois a ver, explícovolo. Este horro foi feito por canteiros. Ben, pois as técnicas que empregaban eses canteiros, a maneira de traballar a pedra, os nomes das ferramentas, a xerga que empregaban, incluso as cancións que asubiaban ou os contos que se contaban, forman parte dese patrimonio inmaterial. Aínda máis, dentro dos hórreos que se gardaba o millo, pois o cultivo dese millo, a maneira de traballar a terra, o tempo no que había que collelo ou o tempo no que había que esfollalo, forma parte do patrimonio inmaterial. Por certo que cando se facía unha esfollada había festa, entón a música, as coplas, o baile, os contos, todo iso forma parte tamén do patrimonio inmaterial. Aínda máis, os xogos que facían os nenos e os xoguetes, os carozos ou cos grans, tamén forman parte dese patrimonio inmaterial. Xa vedes se é importante ou non. O caso é que está desaparecendo. Entón, un grupo de intelectuales e de estudiosos decidiron que había que facer algo, que había que armar un plan. Fixeron un proxecto que se chama o Proxecto Ronsel. Estivemos en contacto con eles hai xa uns anos, pero queríamos volver a estar para ver como van, para ver se avanzamos algo, para ver se seguimos perdendo parte dese patrimonio inmaterial ou pola contra o estamos recuperando. Así que imos falar disso, imos falar dos oficios, imos falar dos xogos, imos falar da terra, imos falar da música, imos falar dos sons e da vida que antes enchían aldeas como estas. Agora apenas queda silencio e todo bastante abandonado. Que vos parece? Isto é patrimonio inmaterial. Isto é patrimonio inmaterial, todo. A forma de facer a gaita, o que se toca, e en concreto, pois, esta peza, pois, que aprendimos dun dos grandes. Ao final, todos temos mestres, esta era unha peza de Paco de Escornabois, un magnífico gaiteiro, grande amigo, que, bueno, que moitos aprendimos dele e seguiremos aprendendo. A ver, explícalle, por exemplo, a xente que non está vendo que parte do patrimonio inmaterial hai aquí así a bote pronto. Así a bote pronto, pois, bueno, hai unha parte que é material, que é o lavadoiro, claro, evidentemente, pero para facer o lavadoiro, xa a parte inicial, hai que facelo, hai que construílo, pois hai unhas técnicas de construción. Esas técnicas que se transmiten oralmente, habitualmente de pais a fillos, ou nun entorno familiar, máis das veces, iso é parte do patrimonio inmaterial. Despois hai unha parte de relación social, a parte de relación social entre as persoas, que evidentemente non é un obxecto tangible, non o tocamos, as relacións entre os veciños, etc. Eso tamén é patrimonio inmaterial. Por suposto, toda a parte que teña que ver coas festas que se poidan xerar alrededor de aquí ou cantigas que se fan, cancións, melodías que se fan durante o proceso de lavado. De lavado, as mulleres cantaban. Claro, pois iso tamén é patrimonio inmaterial. Hai unha santa aquí arriba que probablemente tiña algún ritual. Un ritual, pois iso tamén é patrimonio inmaterial. Entón, hai un montón de cousas que están aí alrededor deste lavadeiro. O Ronsel deu xa algúns pasos, fixestes traballos importantes. Cales destacarías, o mellor? A mí o que me parece máis destacable é que sirva e que sirve como vehículo de relación entre sociedade civil e as institucións. Facemos como de engranaxe. Esa peza de engranaxe que quere ser o Ronsel ten a base de operacións no campus da Universidade de Vigo. Pero, ollo, non pensedes que todo se fai desde os despachos. Non, falamos de xente que leva moitos anos percorrendo aldeas, preguntando, tomando notas. E máis, varios dos que forman o equipo de traballo criáronse nunha aldea, así que saben do que falan. Un deles, Iván, doutor en matemáticas, vicerreitor, pero tamén gaiteiro. El tamén quere protexer o saber que herdou do seu avó, iso que nos soa tan raro, patrimonio inmaterial. Falar de patrimonio inmaterial xa é unha cousa, o concepto ten unha componente etérea moi elevada, e entón o que intentamos é
levar todas estas iniciativas á práctica. Entón, bueno, pois tamén dedicamos moitos esforzos en pensar como se materializa eso de varias formas, non? Sobre todo que sexa visible e que sirva para valorizar. E ao mesmo tempo que transmita unha serie de ideais, non? De unha sociedade máis pacífica, máis sustentable. Con eses ideais comezaron a traballar no 2007 e empezaron por facer un inventario do que había, pero atopáronse con tanto material que para poder estudalo con método científico tiveron que clasificalo tal e como fai a UNESCO en 5 áreas de traballo, desde as expresións orais ata os oficios. En cada área traballan 10 persoas de distintas universidades galegas e os coordenadores reúnense de cando en vez aquí en Vigo para darlle a cabeciña a ver como se pode facer para protexer o patrimonio, para dalo a coñecer e garantir que se siga transmitindo a través das xeracións. Levan feito moitas cousas. Unha das que consideran máis importantes é o Plan de Salvagarda e Posta en Valor do Patrimonio Cultural Inmaterial. Dito así, parece algo complicadísimo, pero para que nos entendamos, trátase de coordinar o traballo de todos os colectivos, asociacións, institucións e particulares que traballan en relación co patrimonio. Ademais, organizaron xa 2 mostras en Pontevedra e en Ourense, onde se xuntaron artesáns, músicos, especialistas e público. Ademais, teñen un portal web, editan libros relacionados co que van investigando e fan grabacións de todo aquilo que forma parte do patrimonio cultural inmaterial, cousas tan bonitas como esta. Quizais agora non valoremos o suficiente todo isto, pero este precioso baile de cabezudos é unha desas xoias que estamos en risco de perder. Se un día estes personaxes deixasen de sair á rúa, perderíamos non só os pasos de baile que levan décadas transmitíndose, senón tamén unha tradición, unha técnica artesanal e un xeito de divertirse e de desfrutar da festa. Por iso, grabacións como esta que fixeron os do Proxecto Ronsel son tan importantes, por se algún día xa non queda ninguén que nos explique que era iso de que os cabezudos saían a bailar polas rúas de Compostela. Este anaco de cana vai ser un carrizo, un deses instrumentos musicais que hai anos facían os nenos case como xoguetes para entreterse facendo barullo. No Ronsel van gravar e fotografar cada paso da fabricación dun carrizo, pero tamén dun miglitón, dun estraloque e dos máis de 100 aparellos que tocaban os avós cando eran rapaces. Estas grabacións van as colgar no seu portal web e van as publicar na prensa, para que calquera neno de hoxe poida aprender a facer música como facían os nenos dantes. Daquela eran os pais e os avós os que lle aprendían aos pequenos a cortar a cana cunha navalliña, pero xa que isto non sucede hoxe, desde o Ronsel pensaron que se poden aproveitar internet e os medios de comunicación modernos para que os pais e os pequenos teñan onde aprender. A cuestión é evitar que chegue un momento en que xa ninguén saiba facer isto e coidar así que a música sigue estando en todas as partes. Sempre hai que ter claro que a música ou calquera dos outros ámbitos son transversais. Por qué? Por eso, porque o patrimonio é un, simplemente. Entonces aparece a música dentro dos oficios, pois, por exemplo, este corno, non? Que usaban as leiteiras para chamarse, ou aparece a música pois dentro das festas, evidentemente, ou aparece a música no propio ámbito da música, por suposto, ou na tradición oral, cando unha persona canta un romance, por exemplo, unha poesía, cando a cantan, non? Entonces, todo está en todo, realmente. E a música é un ámbito máis, un ámbito que ten, eu penso que para os galegos certa importancia psicolóxica, porque
Nós somos así un pouco, bueno, morriñentos, non? Así, sempre o carácter que temos. E a música actúa para nós como unha especie de mecanismo de compensar esa morriña. Quizá por eso as manifestacións musicais aí que en Galicia sexan moitas. Nós o que intentamos un pouco é recuperar todos eses saberes asociados coa baile, cos instrumentos, todo o que ten que ver un pouco coa música, para poñelo en valor, fundamentalmente, que é o que compre, non? Que a xente se dé conta que o que fai é importante, que o que sabe é importante, que non son cousas do pasado, nin que poden ser reactualizadas e aproveitadas. Calquera instrumento musical desos que antes facían os nenos ten unha vertente pedagóxica moi importante para os nenos. Hoxe estamos empregando para esa mesma función dentro da escola instrumentos alleos á nosa cultura, que tampouco é unha cousa gravísima, pero téndose aquí porque imos empregar outros. Nós aquí temos un patrimonio moi rico, moi abundante, moi ben conservado, compre poñelo outra vez en valor e poñelo nesta sociedade de agora globalizada, non para facernos diferentes nin para nada, simplemente porque é o noso. E xa está, un mirlitón. Podes cantar para vos. O Ronsel está dividido, digamos, en 5 grandes áreas, non? Se as explicáramos, bueno, relacionadas coas 5 grandes áreas que tamén determinan de unha maneira a UNESCO, non? Serían? As artes do espectáculo, aí está a música, a danza, o baile, o teatro, pantomimas, e, por suposto, a lingua, as expresións orais, que é a forma que temos de transmitir. Están os oficios, están os actos festivos, os rituais actos festivos, está a cosmovisión, que é algo tamén así que pode parecer un nome que como vemos o mundo, como entendemos. Cosmovisión é coñecer en que momento hai que sementar o millo, en que momento hai que apañalo, en que momento hai que facer as tarefas do millo. É coñecer a influencia da lúa e a interpretación que facemos dos astros en relación coa vida cotián, que ten moita. Pois, cando apañamos as cebolas, ou cando pomos os tomates, ou... E todo o demais que nos permite, que nos permitiu e que nos permite producir alimentos, criar gando, etc. A recuperación do patrimonio inmaterial, a recuperación desas prácticas tradicionais, a recuperación dos nosos recursos, porque temos unha riqueza inmensa que non estamos a aproveitar, podería, pouco a pouco, nun proceso que levaría moitos anos, recuperar a vida nos povos. O que di Xavier é moi bonito, pero claro, como recuperamos as aldeas se non hai onde gañarse a vida? Pois botándolle imaginación e buscando alternativas. No Incio, por exemplo, abriron unha explotación de porco celta e funciona. Que, bueno, no pobo xa queda pouca xente, está abandonando máis ou menos xente maior, entonces, por moitas zonas xa quedaban así abandonadas, había riesgo de incendios todo alrededor do pueblo, porque isto está todo por riba do pueblo, e toda esta zona estaban salindo maleza, entón deixamos para eliminar o riesgo de incendios do pobo e para, digamos, aproveitar toda esta... Porque aquí hai moita landra, son todo carballos e castiñeiros, entón para aproveitar a landra, para aproveitar a castaña que xa non se apañaba, porque xa non había xente mao de obra para apañala, digamos. Entón, digo, que aproveiten os porquiños e de paso temos unha calidade a maiores, para que produzan e para facer a matanza e máis para vender. Os 15 socios desta cooperativa viron que tiñan que inventar unha maneira nova de facer o de sempre para que lle resultase máis rendible. O de sempre é criar porcos, pero diferente é xuntar as terras de todos os veciños e criálos en liberdade. O beneficio económico é moito maior, e deste xeito poden seguir vivindo en Goo, a súa parroquia, onde só quedan 15 casas con xente. Esta cooperativa do Incio non é o único exemplo que hai en Galicia. Hai outras cooperativas para a cría de cabalos ou para o aproveitamento do monte. Son ideas novas, pero baseadas no coñecemento tradicional, porque hai 100 anos os nosos bisavós xa traballaban as terras en común. Por iso nos Ronsel esfórzanse para que todo este coñecemento dos maiores non se perda, nin críete arañas nun museo. Levounos moito tempo aprendelo e ímolo precisar no futuro, seguro. A terra morrería se chegase un día que non souberamos cando hai que botar o millo ou cando hai que estarcar unha leira ou cousas tan aparentemente sinxelas como saber mercar unha vaca. Cando son colonas marcan 2 rayas na cacha. E esta vai ser moi bueno, un xato moi bon. Un domingo estando errando se juntaron 2 mancebos
metiendo mano a sus hierros como queriendo pelear. Luego estando peleando se acercó el padre de uno: hijo de mi corazón, no peleas con ninguno. Retírese, ay mi padre, y estoy más fiero que un león. No vaya a ser que mi espada le traspase el corazón. Hijo de mi corazón, por lo que acabas de hablar, antes de que raye el sol, la vida te han de quitar. Lo que le pido a mi padre, que no me entierre en sagrado, que me entierre en tierra bruta, donde me trille el ganado. Estamos desenvolvendo un pequeno proxecto de turismo cultural participativo na zona da Ribeira Sacra, tratando de pôr en contacto, nos facemos de intermediario, pondo en contacto as experiencias agrarias, gandeiras, asociativas en xeral que teñen que ver co patrimonio inmaterial da zona, co turismo rural, coa rede de turismo rural da zona. Que pretendemos conseguir? Bueno, primeiro que se valorice, que vexamos que hai algo aí que ten valor e que pode servir para mellorar a renda. A rede de turismo rural local se dea conta de que pode construir actividades para os seus hóspedes a través do que hai xa localmente, e nós creemos que hai moito. O turismo rural é outra opción para non ter que abandonar sitios tan bonitos como este e de manter en pé vivendas que pertenceron á mesma familia durante varias xeracións. Nesta casa viviron desde o século XVIII as persoas que traballaban na ferrería que é o seu carón, unha verdadeira maravilla que funcionaba só coa forza da auga. Porque non me digades que non é maravilloso o xeito no que antes sabían aproveitar os elementos da natureza, neste caso a enerxía da auga para dar forma ao ferro. A dos oficios é outra das áreas nas que traballan desde o proxecto Ronsel. Ocúpanse de saber onde están os artesáns, de documentar como traballan e de difundilo nos vídeos, nos libros e nas mostras que organizan. Pero o que máis lles interesa é que non morra con eles todo o que saben e que siga habendo xente que aprenda a facer un cesto, uns tocos ou unha coroza, cousas que antes tiñan unha utilidade e que agora simplemente teñen outra. Ven de aqueles tempos miserables que non había nin comprar un paraguas. Pero ano 40, por aí era... Eu, xa digo, tiña, eu non me mollaba. Hai moita maneira de facela, como facer un vestido, como outra cosa calquera. E agora para que lle piden as corozas? Pide máis para casas rurales e por aí, para esas cosas. Dios me llama. Póñense así, non alejadito, ¿sí? E polo outro. Eso, ten iso para botonar. E este? Se acabou. Todo é a mesma. Aí en Galiza temos moitos artesáns. Afortunadamente, moitos artesáns e artesanas que traballan moi ben e que manteñen técnicas de moi antigo e que innovan, a vez mantendo elementos de tradición, claro. Entón, o que interesa neste caso é o coñecemento para transformar esas materias. Entón, como eles fixeron e como eles aprenderon e como se pode transmitir ese coñecemento e para que outras persoas lle podan dar utilidade a ese coñecemento. Digamos que a transferencia de coñecemento que se fala tanto na ciencia e na universidade, pois é o que estamos facendo nos, mediar nun coñecemento que ven de longe. Eu teño 82 anos e na miña mocedade e despois cocías o viño naquela cuba e ibas a Cuba a buscar un xarro de viño e vivíalo polo xarro, e ese sí que era sabor a viño. E ese sí que era sabor a viño. A nosa é unha olería das máis primarias, a feitura de facela, como estamos facendo nós, en Roda Baixa e a Cirillotes. Hai xacementos arqueolóxicos que están demostrando que antes de que viñeran os romanos xa había aquí castrexas de feito alá no Val de Lemos, e atoparon en 10 metros cuadrados unha cantidade tan inmensa de tipos distintos de olería, pezas que se ve que son feitas a cirillotes, e iso diferenciase por o pegado.
por o pegado no cu, non? A nosa olería, estamos falando da olería máis antigua que existe hoxe en Europa viva. Pero ten a impronta dela, queiras ou non, as pezas, hai xente que a veces que eu vexo algunha, e digo, este de Lula, de Agapito, de Alonso, de Ventura, e é porque o sabes, e ves a mao, e mira, vamos, agora é que estou vendo, agora porque a vexo aí, pero a man, eu podo facela parecida, pero hai unha volta que esa non lle quita a nadie, e que é moi boa. Como di Tomás, as más de Lula son únicas, porque no traballo artesán, cada peza é única e ten unha calidade froito do aprendido día tras día durante anos do oficio. Ese saber é o que lle dá valor aos produtos artesáns. Entón é lóxico que teñan un oco no mercado ao lado dos produtos industriais. O que hai que buscar son novos usos, porque o que está claro é que os tempos cambiaron e que hoxe xa non se vai buscar auga ao pozo cunha barreña. O barreñón era para facer a zorza, para os chourizos, había o boleiro que era para facer o bolo, na cociña de lareira, a barreña era para lavar os cacharros, para a verdura, para as patatas, que non había auga corriente como agora, a cazola para facer a carne, o pucheiro para facer o cocido, a ola e o cántaro para ter a auga das fontes, e o botixo, o parrón, todas as cousas eran utilizables. Bueno, pois, xarros, tedes visto feito moitos, e tedes visto feito no mercado, pero esta peza ao millón non sabedes para que é. A ver. Para munguir as vacas. Exactamente. É que iso é moi vello, iso é moi vello. Para munguir as vacas. Claro. Hai unha palabra que a empregamos moito no momento actual, que se chama a reciclaxe. Reciclar o uso. Reciclar o uso, novos usos. Por exemplo, un pote dos nosos ferreiros, onde os nosos avós, mesmo os nosos pais, pois facían o caldo, pois hoxe é un floreiro extraordinario. E o mesmo pasa coa oleiría, en donde hai que ser creativos tamén nos novos usos da artesanía popular, porque dan distinción e calidade á familia, á casa, á aldea, á sociedade que as ten. O que ocorre é que estamos nun momento, nunha sociedade, en donde o estandarizado, en todas partes, é o que priva. E entonces a artesanía, os saberes artesáns, este tipo de saberes que son tan modernos como os máis modernos, pois non teñen tanto prestixio. Yo piñeiro non vou máis, yo piñeiro non vou máis, que me pican as areas e os amores moito máis, ai, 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 os amores moito máis, ai, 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 os amores moito máis, hasta o piñeiro da areia, hasta o piñeiro virei, o piñeiro para adiante non paso ni pasarei, ai, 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 non paso ni pasarei, ai, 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 non paso ni pasarei. En poucos anos cambiamos tanto a maneira de vivir e traballar que no camiño quedaron moitas cousas. Xa o vimos na música, nos oficios e no saber popular para cultivar as terras ou criar o gando. Pero decatastesvos de que tamén se perderon palabras. É o que pasou no mar. Antes de chegar os motores, os radares e os GPS, os mariñeiros tiñan que saber dos nomes dos lugares para poder volver a casa vivos e con peixe. Só polo nome dun lugar sabían se o fondo era de area ou de pedra e indicáballe se ali podían atopar sardiña ou centolo ou maragota. Para os profanos na materia, os que son alleos ao mundo do mar, o mar é unha masa homoxénea de agua, como estamos a mirar aquí ao redor nosa, pero o mariñeiro é completamente consciente de que isto que é un cacho de terra, con outeiros, con ríos, con regueiras, con praias, con pedra debaixo. El sabe perfectamente. Os nomes dese mapa do fondo non quedaron escritos en ningún lugar, porque esas terras non teñen dono e non hai documentos notariais nin catastro onde figuren. Só quedaron na memoria dos mariñeiros que os foron deixando en herdanza aos fillos durante xeracións. Dándolle a volta a todo isto, Xosé Lois Vilar, neto de mariñeiro e apaixoado do patrimonio, fixo un traballo de recollida dos nomes do mar entre a Guarda e Nigrán.
Este é unha das últimas publicacións do Proxecto Ronsel, un libro alucinante que inclúe o caderno de marcas dun mariñeiro de Bayona. Despois de recoller un corpus de traballo de campo de casi 2 anos, o que nos ocurre é clasificar iso, observar a procedencia dos talasónimos. E claro, uns son pola forma, outros son porque son pousadeiro de aves, e as aves producen excrementos, cajan tamén, entón a pedra está branca, entón son pedras brancas, son corveiros, como estamos observando aí, pola forma chámase ajuda, pola forma temos a meda, pola cor das pedras temos a pedra rubia, a tui verde, as laxes vermellas, as negras, as negriñas, pola virulencia e o son do mar temos a bombardeira do norte, a bombardeira do sur, temos en Lourido o funcón, temos aquí en Carracuído a pedra que vole, no norte de Galicia temos a roncadeira famosa, tamén polo peixe que producen ou produciron en algún momento temos o juraceiro, o centuliño, o marajoteiro, o mar das bojas, temos moitos topónimos que se fan referencia ao peixe que produce e as aves que pousan ali. Ou polo mariñeiro que descubriu esa zona de pesca, ou polos naufraxios que houbo, por historias de vida, que son das que falan os nomes dos lugares, o mesmo no mar que na terra. Cando Xosé Lois se deu conta de todo isto, xa non vivía o seu avó mariñeiro. Por iso está encantado de que haxa xente nova consciente do valor destas cousas, como Anxo, un rapaz de 14 anos que xa descubriu a importancia de que non se perdan máis nomes. Pois levamos todo o verán deste ano salindo con informantes de máis de 60 anos polo monte, van nos dicindo nomes de regueiras, ríos, pendellos que serviron de acobillo para os pastores, temos o Pouso dos Folles, a pedreira, as pedras, o portero do campo, as tornas, as devesas, despois empezou o campo de Fontes, temos toda a terra nomeada. Estes nomes teñen interese primeiro porque son nomes dos lugares, por suposto, non? É dicir, estes nomes podemos coleccionalos, podemos designalos, hai unha riqueza patrimonial en canto a forma deses nomes, o que significan, pero algo ainda máis extraordinario que é que eses nomes agardan que ti os espertes, que os poñas a andar. É o que pasou desde o barco, precisamente. Eses nomes da costa son interesantes porque alguén os designa, alguén, mira, isto é isto, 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 isto. E ao facer isto, o que se está facendo é compoñer a vida, compoñer un percorrido. Reconstruir. E ao mesmo tempo, as palabras, finalmente, podemos atopar inseridas na propia paisaxe, como é o que temos aquí ao lado, que é estas chamas de porta. Por que había estas inscripcións? Que son? Que son, eso xa é un pouco máis complicado lelas directamente, o que sí sabemos é por que están aí, alrededor da porta. Porque as portas convocan precisamente esa presencia un pouco. Son os limiares da casa, son os lugares nos que vai pasar algo, e as redondillas son moitas veces marcas que queren xerar vida, que dan voltas, como esos símbolos solares que é moitas veces pegado cerca das portas. Isto significa, estamos aquí, a casa é boa, manifestamos a nosa existencia. Aquí vivimos, non? Aquí vivimos, non? Imos a seguir paseando pola aldea, porque antes atopamos aí abaixo, verdad? Non había estas inscripcións, pero había un signo de sendeirismo, unha raya branca e amarela. De novo sendeirismo, que é unha reformulación dos camiños. É unha maneira de revivir os camiños. Claro, son marcas internacionais, estamos con códigos que son lexibles por calquera persoa que ven aquí e son visibles. En cambio, o dos nomes non, pero imaginade que a ese camiño do senderismo a persoa que o atravese pudese ver as cosas como o ve alguén daqui, con os nomes todos, Entonces descubriría unha paisaxe completamente nova, densa, feita de contos, feita de lendas do lugar, feitos de historias de vida, de anécdotas da xente, de por que se chamaba a esta persona que vivía aquí desta maneira, que fixo ese día, que fixo, había oír retratos verbais que se día a xente dunha a outra, é dicir, que había descubrir as cosas de outra maneira.
Algo que no Ronsel teñen moi claro é que o patrimonio inmaterial non está só no rural. É lóxico porque o patrimonio está dentro das persoas, que son as que saben, e as persoas móvense dun lugar a outro e viven tamén nas cidades. O mundo de Anxo, o das palabras, está especialmente vivo nas cidades. Será porque ali hai máis xente que no campo, xente que fala e que escribe. E de novo se mesturan as palabras ca música, cas crenzas, cos oficios e coas lendas. Por exemplo, a famosa lenda urbana que dicía que os reloxeiros eran uns ladróns porque roubaban os rubís dos reloxos. E os primeiros relojes de bolsillo viñan cunhos centros de metal. Claro, o centro de metal, desde que pasan os anos, pois ten un desgaste. E empezaron a meter os rubís nos relojes de bolsillo. Ben, rubí non é que seña un rubí. O rubí é un cristal que apenas ten valor. Podría che valer, pois mira, aqueles tempos 20 céntimos. O sea que non é. Pero bueno, aí é onde nos viña o problema. Os paisanos, sobre todo, que traballaban fuerte nas aldeas, pois claro, apretaban cos troncos e estaban unha serra ou que fora. Bueno, é claro que pasaba. Os rubís non teñen desgaste, pero rompen, estalan. É cristal, rompe. Claro, viña xo para un reloj. Tú mirabas o rubí roto. Bueno, como non tiña rubís, ainda que saliran, non xos mandaban de repuesto. Que puñes? O centro de metal. Jolines, se o tío destapaba a tapa e vía no sitio que tiña o rubí, que é unha pedra roxa, que é un cristal roxo, puñelle o centro de metal. Me roubaron os rubís. E aí é onde ven o problema noso. Vaya historia esta dos rubís. Pois tamén é patrimonio inmaterial. Cholo desfruta contándoa e, sobre todo, mentres arranxa reloxos antigos, gustanlle máis cos modernos. Ele é un dos poucos reloxeiros que aínda quedan que saben facelo. Unha mostra máis dos saberes que están a piques de perderse. E todo isto é inevitable? Sí, pode ser. De feito, no Ronsel entenden que é natural que ao cambiar a maneira de vivir algunhas cousas queden no camiño. Por iso o importante non é recuperar o que xa está desaparecido, senón manter o que aínda hai. E claro, para iso é necesario que se transmita dos maiores aos novos, como pasou sempre. Eu aos 12, 13 anos, aos 14 xa traballaba. Deixábame mirar, pero non facer as cousas. Foi un señor que era peluquero e tiña que pagar por aprender o oficio. Cobrábame 15 pesos ao mes, non era moito, hoxe, pero en aquel tempo eran cartos. En cambio, ahora entras a calquer sitio para traballar e xa che pagan e máis aprendes o oficio. Non hai quen queira aprender isto, non sei polo que, e é unha cousa moi bonita. A quen lle guste, claro. Estou falando que a min porque me gusta. É dicir, o patrimonio material é un patrimonio que se distingue do outro, xa é sabido porque ten que estar dentro das persoas, non? Donde existe dentro das persoas e as persoas dentro das súas comunidades. Entón, se estamos loitando por preservar, salvaguardar, coñecer, valorizar, se despois iso non leva a que a xente o faga propio, e a xente estamos falando non da xente do futuro, non a xente que xa estamos nunha idade adulta, non? E esos son os nenos e as nenas que están nas escolas. E por eso en Ronsel estamos, polo menos, coa visión, coa perspectiva de que é necesario reinventar formas en que o patrimonio que antes se transmitía nas familias, ou se transmitía na aldea, ou se transmitía pola visión directa do aprendido artesán, que os nenos e as nenas vexan que hai algo útil aí e que disfruten e que se sintan máis ricos con algo que lle ven tamén de outras generacións do pasado, non?
E vaia se disfrutan os pequenos cos saberes do pasado. Sábeno ben neste colexio da Capela, onde levan case 30 anos dándolle aos nenos a oportunidade de xogar os xogos de sempre. Cada día, durante o recreo, escollen o xogo que máis lles apetece e cada venres estes mesmos rapaces convértense en mestres e aprendenlles a xogar aos nenos doutros colexios que nunca viran tal cousa. Grazas á iniciativa dos mestres da Capela, recuperouse a cadea de transmisión dos xogos tradicionais, porque quen aprendeu a xogar a estes nenos foron seus pais, que xa foron alumnos desta escola. Para os pequenos da Capela, xogar a porca, os pelouros, a mariola, as lombas ou as carrilanas é tan natural como xogar co ordenador. Estes xogos non teñen por que estar reñidos con outro tipo de xogos, como son os xogos informáticos. Pois evidentemente, un neno ou unha nena tamén debe dominar todo o que son os xogos tamén a nivel telemático. Pero non só iso, porque cando estás con un xogo que é individualista, estás ti só, cerraste. Este xogo dá pé ao traballo en grupo, a coeducación, a traballar os valores non sexistas, todos estes temas que están por aí non se enteran, están xogando, están traballando e non se enteran. O xogo formaba parte da vida nas aldeas. Agora nas aldeas por haber non hai nin nenos para xogar. Porque non hai nenos, pero, bueno, os xogos son para todas as idades. Iso é o importante, non? Eu creo que este é un dos elementos que onde os portadores maiores poden transmitirlle esta tradición aos máis novos, non? Eu creo que sería moi importante recuperar estes espacios de xogo como xogos interxeracionais, non? Agora que falamos tanto deso, non se trata de mandar os maiores para unhas residencias, os nenos diante dos novos aparellos electrónicos e digitais, etc., senón que volvan ter espacios de encontro, que moitas horas do día que podas coincidir diante dun centro social, nun espacio habilitado especialmente para o xogo. É que ca falta de xogo perderonse moitas cosas. Unha é esa que estás dicindo, a relación dos maiores cos nenos. Antes os nenos estaban cos avós, estaban cos veciños, estaban cos tíos. Efectivamente, é a principal fonte de sabiduría, non? Aprender o que sabían os maiores e a partir de aí recrear a cultura, non? É dicir, tampouco tes por que reproducir literalmente todo o que se facía, pero partir de aí porque esa sabiduría tuvo a súa función e sigue atendo en moitos casos, non? Unha cousa é preguntar como é isto e outra cousa é ir no alto, diles, non? Os aros con que se facían? Cos aros facíanse a propósito? Podía ser o cu dunha tina. Efectivamente, empregábanse. E agora xa son máis aros máis elaborados, non? E levalo, guiala. Isto é divertido. Isto ponse por fora ou por dentro? Vai así, darlle un pequeno empuxonciño. Afortunadamente, o noso patrimonio cultural inmaterial, que é inmenso, aínda está vivo en todas partes, aínda que coa nosa maneira de vivir nos últimos 50 anos deixou de transmitirse como se fixera sempre de xeración en xeración. Para que siga vivo e sexa útil para a nosa vida actual é precisamente para o que traballan desde o proxecto Ronsel. Trátase, pois, de que nas cidades se siga xogando na rúa e se escoite asubiar aos artesáns, e que nas aldeas como esta haxa barullo de nenos, e que recenda a erva seca na sega e a viño na vendima, e que se poida camiñar polo monte limpo e que as palabras nomeen lugares habitados, e trátase, por suposto, de que a música continúe soando.